Nacín en Milleirós. Criei-me cos meus pais e coa miña avoa. Tiña uns tíos en Petras que emigraron a Venezuela. Tiveron 3 fillos e deixáronos un tempo en Milleirós, na nosa casa. Criámonos xuntos. Eu queros como irmáns. Pero ao final, os meus primos marcharon tamén para Venezuela cos seus pais. Eu seguín en Milleirós. Aos 19 anos caseime con Jesús de Pradera e ao principio estivemos vivindo entre Milleirós e Pradera. Ata que no ano 67 foi cando decidimos emigrar a Inglaterra. Marchei co meu marido no ano 1967. Tivemos moitas dificultades co idioma. Ao chegar alá, a estación do tren era enorme, tan grande que non sabíamos por onde saír. Con unha dirección que levábamos, que nos dera unha tía miña, dirixímonos a un taxi. E así foi como chegamos ata o hotel onde ela traballaba. Alí nos quedamos, na súa habitación. Dormimos uns na cama con unhas mantas por encima do somier e outros no colchón botado no chan. O día seguinte púxonos medo ir no tren, porque non sabíamos falar o inglés e por medo a perdernos fomos en taxi. A miña tía déranos algúns cartos para que non o pasáramos mal. Chegamos ao hotel onde tiñamos o contrato. O meu marido de camareiro. O único que entendía era para servir café no restaurante, porque lle chamaban coffee. E eu na limpieza, facendo camas. Traballaba con unha inglesa e non entendía nada do que dicía. Así que tiña que mirar como ela facía para facelo eu tamén. A poder de tempo fomos aprendendo algo. Para comer pasámolo mal. Non nos gustaba a comida. Nas horas libres salíamos comprar xoita para non pasar fame. Para pagar poñíamos os cartos no mostrador. Cobraban. Eran xente honrada. Non te estafaba. Así pasamos case un ano e xa nos imos entendendo para traballar e buscar traballo, pero quedei embarazada e o meu marido quixo seguir por medo a que o parto non fose ben. Eu non me quería vir, despois estaba moi a gusto alá, pero ao final viñémonos un mes antes de nacer o noso fillo José Manuel. A min sempre me quedaron ganas de volver, pero desde que tiven o rapaz nunca tivemos valor para separarnos dele. Aos 8 anos tivemos outro fillo, Suso. Nunca intentamos volvernos para lá. José Manuel casouse con Ana e agora temos un neto, Iván, que de 4 anos e estamos moi felices con ele. Vivimos no lugar da Pradera.